Arranca a ponte festiva da Semana Santa con bo tempo e moi bons datos turísticos nas Rías Baixas. O Salnés convertese unha vez máis nunha das principais referencias. No Grove en Sanxenxo, a ocupación rol destes días o 80%. Que tal, saúdos? Un operario faleceu electrocutado no Grove mentres traballaba nunha depuradora. Malia os esforzos por reanimalo, os profesionais sanitarios o puideron confirmar o seu falecemento. A víctima sufriu unha descarga eléctrica mentres realizaba tarefas dentro dunha arqueta. Por outra banda, un neno de 2 anos resultou ferido de consideración despois de ser atropelado en Boiro. O Concello de Pontevedra reclama cambios no sistema de financiamento do Servizo de Axuda no Fogar. A concelleira de Benestar Social, Anabel Gulías, asegura que tal e como está deseñado afoga as administracións locais, que teñen que achegar fondos propios para o seu cofinanciamento. No caso da cidade, 2,5 millóns de euros. A Mancomunidade Barbanza-Arousa avanza na execución dos proxectos do seu plan de sostibilidade turística en destino, pero que contan cun orzamento d'1,5 millón de euros procedentes de fondos europeos. Trátase de 4 actuacións, unha por cada municipio que integra a entidade, vinculados á enogastronomía. A Deputación de Pontevedra amplía ata 1 millón de euros as axudas aos clubes deportivos que compiten no ámbito estatal. Son 100.000 euros máis que na anterior convocatoria. O presidente provincial explicou que no 2025 estas achegas beneficiaron un total de 76 clubes procedentes de 54 concellos pontevedreses. Actos polo Día do Autismo que se conmemora este xoves. En Vilagarcía, o colectivo Bata leu un manifesto no Concello a prol dos dereitos e inclusión das persoas que padecen este trastorno. Este xoves, o convento de Vista Alegre da cidade tinguirase de azul para visibilizar o autismo entre a cidadanía. Pois con todo isto, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Viámolo xa na portada, un operario faleceu electrocutado no Grove mentres traballaba nunha depuradora en San Vicente do Mar. Malia os esforzos por reanimalo, os profesionais sanitarios só puideron confirmar o seu falecemento. Segundo as informacións facilitadas polos servizos de emerxencia, a víctima sufriu unha descarga eléctrica mentres realizaba tarefas dentro dunha arqueta na Estrada da Lanzada. Ata o lugar desprazáronse urxencias sanitarias do 061 que mobilizou o seu persoal a bordo do helicóptero medicalizado con base en Santiago. A Garda Civil e o Servizo Municipal de Emerxencias do Grove. A espera das investigacións toda apunta a que o home recibiu unha descarga eléctrica que lle acabou provocando unha parada cardiorrespiratoria. Un neno de tan só 2 anos resultou ferido de consideración despois de ser atropelado na avenida de Compostela, na zona de Praia Xardín, en Boiro. O suceso producíase pasadas as 12:30 da mañá deste mércores. Seica o menor cruzaba nese momento na compaña do seu pai por un dos pasos de peóns ali existentes cando foi golpeado por un turismo. En primeira instancia foi trasladado en ambulancia ao Centro de Saúde do Saltiño, pero posteriormente foi derivado ao Hospital do Barbanza para a súa avaliación. A policía local, que foi a encargada de realizar o atestado ou producirse en vía urbana, deberá determinar agora as causas do atropelo. Detidos 2 homes en Pontevedra por agredir as súas parellas. O primeiro suceso rexistrouse o pasado 21 de marzo. Axentes da policía local desprazáronse a un domicilio da cidade onde presuntamente unha muller estaba a ser agredida pola súa parella. No lugar atopáronse coa víctima que manifestou que o home, logo dunha discusión, se abalanzara sobre ela co obxectivo de inmobilizala e agarrarlle a cabeza, presionándolle con forza a cara. Os axentes observaron as marcas da agresión que tiña a muller e acompañárona ao centro de saúde, ao tempo que ela lles indicaba que tiña intención de denunciar os feitos en dependencias policiais. O presunto agresor era detido pola policía local e posto a disposición xudicial. A segunda detención por violencia machista produciuse o pasado día 26 de marzo, desta volta nunha vía pública de Tomeza.
Foi o 112 quen deu aviso á policía sinalando que unha parella estaba discutindo fortemente no interior dun vehículo. Tras a súa chegada, o home amosou unha actitude pouco colaboradora e desafiante, sinalando que ten unha relación sentimental coa muller presente e que só tivera unha discusión naquela o empurrara, pero que non pasara nada máis. As testemunhas manifestaron que escoitaron unha forte freada dun vehículo e que puideran ver como o home se abalanzaba sobre a muller para agredila físicamente dun xeito violento. Os axentes procederon coa detención do home, que virou nunha actitude agresiva, o que provocou a intervención de varias persoas para reducilo e proceder coa súa detención e posta a disposición xudicial. Xa saben que hai un número de teléfono ao que poden chamar se son víctimas da violencia de xénero, e o 016, un número de balde que non deixa pegada na factura, aínda que sí que é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. E a Garda Civil investiga a autoría dun roubo no bar O Bosque, situado en pleno centro urbano de Boiro. Os ladróns accederon ao interior do establecemento despois de romper o peche da reixa exterior e a porta principal do negocio. Unha vez dentro, dirixíronse á máquina rexistradora. O botín escaso, apenas unhas moedas que o propietario deixara pro cambio. As grabacións das cámaras de videovixilancia do local serán claves na investigación para dar co posible autor ou autores dos feitos. Arranca a ponte festiva da Semana Santa con bo tempo e moi bons datos turísticos nas Rías Baixas. O Salnés convertes unha vez máis nunha das principais referencias. No Grove a ocupación roldará o 80%. Un dato semellante atopámolo en Sanxenxo. Con todo, neste concello algúns hotéis mesmo contan con superalo e en algúns casos mesmo calculan que acadarán o 90% nas xornadas principais. De media, os visitantes pasarán no municipio entre 3 e 4 noites. As boas previsións meteorolóxicas con sol e calor para estes días dispararon as reservas de última hora, algo moi habitual por outra banda na Semana Santa. Esta ponte marca no municipio o arranque da nova tempada turística, momento no que moitos hotéis reabren as súas portas logo do inverno. O concello de Sanxenxo, por certo, xa balizou as praias de Silgar, a Panadeira, Baltar, Canelas e Caneliñas para garantir a seguridade dos seus usuarios. O resto de areais balizaránse a partir do mes de maio. As Rías Baixas ofrecen tamén moitos atractivos no interior, fora da costa, para gozar desta Semana Santa. E o caso, por exemplo, do concello de Meis. Na Armenteira, ademais do mosteiro, podemos visitar o petróglifo de Outeiro do Cribo, no Monte Castrove, un conxunto de gravados rupestres descubertos en 1978 que nos leva directamente á Idade de Ferro. Estes días, neste conxunto arqueolóxico, estiveron levándose a cabo traballos de limpeza e mellora. Foi posible grazas a unha achega da Xunta dentro dunha liña destinada á mellora de recursos turísticos. Vai dirixida a concellos de menos de 10.000 habitantes, como é o caso de Meis. Este mércores visitou a zona o delegado da Xunta en Pontevedra, canda a membros do goberno local. Agustín Reguera aproveitou para lembrar que nestes momentos está aberta unha nova convocatoria destas axudas que permiten aos concellos de menos poboación ter en boas condicións os seus atractivos turísticos. Para mellorar, pois, como este caso do petróglifo de Meis, pois estes recursos turísticos que son tan necesarios, que estén en perfecto estado para que, bueno, pois todos os turistas que nos visitan precisamente neste tempo, pois poidan desfrutar pois destes elementos que temos por toda a provincia de Pontevedra e por Galicia. E a Mancomunidade Barbanza Arousa avanza na execución dos proxectos do seu plan de sostibilidade turística en destino, pero que conta con un orzamento de 1,5 millón de euros procedentes de fondos europeos. Trátase de 4 actuacións, unha por cada municipio que integra a entidade, vinculados á enogastronomía. A idea é que poidan estar xa rematados antes. Cunha visita ás obras do futuro ao Museo da Conserva en Cabo de Cruz, os alcaldes dos 4 concellos que integran Barbanza Arousa, acompañados da xerente da entidade, quixeron comprobar o estado de execución dos 4 proxectos incluídos no seu plan de sostenibilidade turística en destino, para o que contan cun orzamento de 1,5 millón de euros procedentes de fondos europeos. Ademais da actuación en Cabo de Cruz, no dito plan incluiránse outros proxectos, como é o caso da rehabilitación e renovación integral das instalacións do Museo do Mar en Rianxo, o Museo da Salgadura en Ribeira,
ou a posta en valor do barrio dos Cataláns na Pobra. No proceso de execución deste proxecto estamos realizando, ademais do Museo da Conserva en Boiro, o Museo da Salgadura en Ribeira, o espazo gastronómico en Rianxo e a instalación de estacións de bicicletas eléctricas cas que percorrer os 4 concellos. A idea deste proxecto é viaxe a través da historia dos sabores porque se trata do pasado e do presente, reivindicar o pasado e o presente do que é a nosa cultura enogastronómica. Por eso están os museos, tanto o Museo da Salgadura en Ribeira, como o Museo da Conserva en Boiro, como a posta en valor do barrio dos Cataláns na Pobra do Caramiñal, para ver un pouquiño como foi esa evolución e como chegamos a esta idiosincrasia que temos na actualidade, como partimos dende a Salgadura ata a conserva dende a historia. Pero a proposta para o desenvolvemento turístico da comarca irá máis alá, coa creación dun club de produto enogastronómico, no que estarán chamadas a participar tanto as empresas do sector turístico como conserveiras ou adegas. Faremos a parte do presente, digamos, que é esas degustacións a onde chegamos ahora mismo, esas degustacións sobre todo da conserva e tamén dos produtos do mar. Aquí reivindicamos tanto produtos frescos como conserva e tamén, por suposto, os viños da ISP, Terra do Barbanza e Iria. Para estas degustacións, este espazo tanto será para as empresas privadas como para degustacións que se organicen por parte dos concellos e por parte da mancomunidade. Esta aposta permitirános a consolidación de produto turístico que iremos comercializando con axencias de viaxe mediante paquetes turísticos que faremos chegar a máis de 6.000 axencias de todo o territorio nacional e en Portugal. Este traballo lévase a cabo cunha grande colaboración entre os 4 concellos que remamos todos na mesma dirección co obxecto de convertir Barbanza Arousa nun destino de excelencia. Todos os proxectos deberán estar rematados antes do 30 de xuño. Seguimos con outros asuntos. O Concello de Pontevedra reclama cambios no sistema de financiamento do Servizo de Axuda no Fogar. A Concellera de Benestar Social, Anabel Gulías, asegura que tal e como está deseñado afoga as administracións locais, que teñen que achegar fondos propios para o seu cofinanciamento. En Pontevedra, o SAF supón un custo de 5,8 millóns de euros, dos que o Concello achega 2,5. Todo tendo en conta, dixo Gulías, que se trata dunha área, a da dependencia, que deberían financiar os gobernos autonómicos e tamén o estatal de xeito íntegro. O Concello de Pontevedra reclama á Xunta de Galicia que asuma de xeito íntegro o financiamento do Servizo de Axuda no Fogar. A Concelleira de Benestar Social recordou que se trata dunha competencia autonómica e estatal. É que este Concello considera que é unha aberración o que está facendo a Xunta de Galiza. A legislación que está aprobada dende o 2006 establecía que o financiamento destas axudas deberían ser asumidas por tanto a Administración estatal ou a Xunta de Galicia. E isto, na realidade, non acontece, porque os concellos temos que asumir unha parte desproporcionada de este tipo de axuda, ademais da tramitación. Gulías explicou que o SAF se presta en dúas modalidades, a básica para situacións de especial vulnerabilidade que non poden agardar e a clásica que contempla os 3 graus de dependencia. Neste caso, os trámites son realizados polo Concello e é a Xunta quen determina en función do grau de dependencia. Para financiar esta atención son necesarios 5,8 millóns de euros, dos que as arcas municipais asumen case 2,5 millóns. A Xunta está sacando peito de unha suba no servicio de dependencia e efectivamente pasaron de financiar 12 euros a 16 euros. Pero sigue sendo insuficiente, porque cando a Xunta sacou esta suba ou cando presume de que están sustentando os servicios públicos neste país, se lle esquece ter en conta a realidade actual galega. E é que os servicios de axuda a domicilio se están duplicando. Para Gulías, este modelo é insostible a longo prazo e asegurou que está a afogar os concellos. Que este modelo é insostível no tempo porque a maior parte de concellos temos o problema do avellentamento poboacional e imaginadevos se é duro ou se vai a ser custoso nun concello como Pontevedra, na maior parte dos concellos da nosa contorna.
un modelo insostível, tal como está planteado, que somente afoga os concellos. Este programa de servizo de axuda no fogar está englobado no Plan Concertado de Benestar Social que hoxe foi aprobado pola Xunta de Goberno Local Extraordinaria celebrada no Concello. E a Deputación de Pontevedra destina máis de 800.000 euros ao novo contrato do Servizo de Teleasistencia. A Xunta de Goberno Provincial aprobou este mércores o expediente de contratación pros vindeiros 2 anos con posibilidade de 2 prórrogas máis. O servizo beneficia anualmente ao redor de 1.000 usuarios dos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia. Este servizo está dirixido ás persoas en situación de especial vulnerabilidade. Falamos de maiores con discapacidade, con enfermedades crónicas, limitacións na autonomía ou sen apoio familiar suficiente. E con este servicio vamos a mellorar a calidade de vida, previmos situacións de illamento, inseguridade ou risco e facilitamos que permanezcan no seu fogar con unha atención inmediata e axeitada no caso de que haxa unha emerxencia. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, conmemoramos nos tamén aquí nas Novas o Día do Autismo. Aquí seguimos nas Novas en Canal Rías Baixas. Avanzan segundo previsto as xestións para levar adiante o proxecto de desdobramento da autovía do Salnés. Segundo explicou a conselleira de Infraestructuras, María Martínez Allegue, os traballos centranse na elaboración do estudo informativo. Calcúlase que se entregará no mes de abril. A intención é que as obras con orzamento de máis de 40 millóns de euros comecen no 2027. Están traballando, por suposto, no estudio informativo que someterase á tramitación ambiental, xa están a piques de entregalo, previsiblemente neste vindeiro mes de abril, xa foi declarado de interese autonómica nun Consello da Xunta de finais do ano pasado, polo tanto, todo vai segundo previsto. E o Concello de Rianxo segue co seu plan de actuacións en materia de pavimentación e mellora de accesos a núcleos do rural. Unha das últimas actuacións producíase no lugar do Montiño, na parroquia de Taragoña, onde se levou a cabo a renovación completa do firme da vía de acceso a este núcleo dende a estrada DP 7203. Ademais dos traballos de asfaltado, o proxecto tamén incluiu a instalación dunha nova rede para a recollida de augas pluviais. Non será a última actuación nesta materia. Dende o Concello explican que nos vindeiros días farase tamén o tramo comprendido entre os núcleos do Burato e o Périto, tamén na parroquia de Taragoña, enlazando ata a ponte sobre a autovía do Barbanza. E seguimos en Rianxo. Ali o Partido Socialista solicita unha auditoría integral dos espazos deportivos e de ocio infantil do municipio co obxectivo de avaliar o seu estado real e garantir unhas condicións axeitadas para o uso da veciñanza. O voceiro desta formación, Óscar Rial, amosa a súa preocupación pola falta de planificación e mantemento destas instalacións ao longo destes 3 últimos anos. O socialista denuncia o estado de abandono no que se atopan os parques infantís, nos que, segundo indica, se está a producir unha eliminación progresiva de elementos de xogo sen que sexan repostos, o que supón unha perda de calidade e de servizos pros máis pequenos. Tamén denuncia o estado dos campos de fútbol municipais, nos que non se realizan tarefas de mantemento, segundo denuncia, dende o ano 2025. Rial pide tamén unha avaliación do estado das pistas deportivas ao aire libre, onde se detectan elementos rotos e unha evidente falta de conservación, así como que se avalíe en profundidade a situación dos pabellóns polideportivos de Taragoña e Rianxo. Neste último, aínda non se solucionaron de xeito definitivo os problemas de filtracións de auga. E a Xunta investiu uns 70.000 euros en diversas melloras nas instalacións da piscina municipal d'Outes. A axuda canalizouse a través dun convenio de colaboración entre a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes e o Concello, que permitiu renovar e modernizar diferentes elementos do complexo deportivo. Entre as melloras realizadas atópase a compra de novo equipamento para o xinasio, coa incorporación de novas máquinas de cardio e musculación que sustitúen as que xa había, xa deterioradas polo paso do tempo, así como
como a instalación dun autómata para a xestión da maquinaria da piscina, que permitirá un control máis eficiente dos parámetros como a temperatura da auga e do aire. Ademais, incorporouse unha cadeira elevadora no vaso da piscina, unha actuación fundamental para garantir a accesibilidade das persoas con mobilidade reducida. E a Deputación de Pontevedra amplía ata €1.000.000 as axudas aos clubes deportivos que compiten no ámbito estatal. Son 100.000 euros máis que na anterior convocatoria. O presidente provincial explicou que no 2025 estas achegas beneficiaron un total de 76 clubes procedentes de 24 concellos pontevedreses. Un área que nos apaixona, deporte, onde non hai xunta de goberno que non falemos de deporte, na provincia do deporte. Seguimos apoiando e destinando recursos para apoiar os nosos equipos e os nosos deportistas. As axudas están divididas en 3 niveis de competición. O primeiro abarca modalidades nas que a categoría absoluta ou senior teña formato de liga por equipos con 5 ou máis deportistas no espazo de competición, con xornadas de ida e volta e ascensos e descensos. O segundo nivel inclúe modalidades nas que esa liga por equipos teña 4 ou menos deportistas no espazo de competición e ascensos e descensos de nivel. Por último, no terceiro sitúanse as modalidades nas que a categoría absoluta ou senior teña clasificación final individual ou por equipos estean incluídas nun calendario oficial da temporada da que resulte a clasificación final. As cantidades máximas que poderá recibir cada clube oscilan entre os 13.000 e os 38.000 euros, sempre que non se supere o 40% do orzamento presentado. Entre os gastos subvencionables atópanse os federativos, os de competicións e adestramento, os de persoal, os de material deportivo e os sanitarios. Os clubes deberán contar un equipo inscrito nalgunha das competicións oficiais de ámbito estatal establecidas nas bases ou participar con algún equipo ou deportista en categoría absoluta nas competicións oficiais deste ámbito. Terán un prazo de 20 días hábiles a partir da publicación das bases para solicitar os recursos. Vilagarcía conmemora o Día do Autismo. O colectivo Bata foi o encargado de ler no Concello manifesto a prol dos dereitos e a inclusión das persoas que padecen este trastorno. Piden que as administracións teñan en conta as persoas con autismo para crear políticas públicas que ofrezan respostas reais ás súas necesidades. Este xoves, o convento de Vista Alegre da cidade tinguirase de azul para visibilizar o autismo entre a cidadanía. Vilagarcía adiantou este mércores a conmemoración do Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo que se celebra este xoves. Rabella acolleu un acto con membros de Bata no que se deu lectura ao manifesto. Raquel foi a encargada de poñerlle voz ao texto a prol dos dereitos e inclusión das persoas que padecen este trastorno. Creemos que las personas autistas no deberían ser invisibles, deben tener las mismas oportunidades en la vida, son infinitas y tienen derecho a recibir los apoyos que necesitan durante toda su vida. Poñen o foco nas barreiras que se atopan na sociedade como a discriminación. Reclamanlle ás administracións públicas que atendan as súas necesidades e que se garanta a súa inclusión na educación ou no ámbito laboral. Las administraciones públicas deben tener en cuenta a las personas con autismo y sus necesidades. Por ejemplo, deberían tener en cuenta cuando se organice la estrategia europea de los derechos de las personas con discapacidad. Lo que deberían hacer las administraciones públicas lo que deberían hacer es reconocer a las personas con autismo, que son los que máis saben de sus problemas. E piden que se traballe para que as persoas con autismo poidan vivir a súa vida como eles elixan, garantindo as mesmas oportunidades en toda Europa. Ao mesmo tempo reclaman que se traballe contra a desinformación e os falsos mitos extendidos na sociedade arredor do autismo. Lo que se podría hacer es campañas de comunicación que vendría siendo con imágenes reales de una persona autista, incluidas las grandes necesidades de apoyo, otras medidas para acabar con los prejuicios sobre el autismo o dar cursos sobre autismo para profesionales que atiendan a personas autistas. O acto asistiron representantes da Corporación Vilagarcía encabezados polo alcalde da cidade. A verdade é que Vilagarcía, pois deso podemos estar moi orgullosos. Toda a corporación é unha cidade, afortunadamente, a sociedade cada vez é máis inclusiva e presta atención a necesidades
apoio especial. En este caso, dende logo, Vilagarcía o leva facendo moitísimos anos, damando unha asociación que está facendo un traballo maravilloso, que é a Asociación Bata. Este xoves o convento de Vista Alegre de Vilagarcía tinguirase de azul para visibilizar o autismo entre a cidadanía. Ribeira collerá a terceira edición da andaina solidaria da Asociación Barbantea. Coa cita, que vai ter lugar o 12 de abril, a entidade busca recadar fondos pro trastorno do espectro autista. Ribeira collerá o testemunho de Rianxo na terceira edición da andaina solidaria da Asociación de Trastornos do Espectro Autista do Barbanza, Barbantea. A cita terá lugar o domingo 12 de abril, ás 10 da mañá. Será unha proba con nivel de dificultade baixo, cun percorrido de 5 kilómetros, que se iniciará na Praza García Ballón para continuar posteriormente pola zona do Paseo Marítimo Caracoroso. Pero o fin da andaina, ademais do aspecto deportivo, é que terá un fin solidario, e todo o que se recade irá destinado á asociación. Somos unha asociación que naceu do perdidas que nos sentíamos as familias e conseguimos crear un lugar seguro, tanto para familias como para usuarios, e agora queremos nos mover moito sobre todo pola adolescencia e a muller autista, que é sempre a máis discriminada agora a hora de diagnósticos e agora a hora de atención. Esta andaina para nós é outra maneira máis de poñernos no mapa barbancés, porque ao fin e ao cabo nós somos unha asociación comarcal, desvivímonos por todos os concellos do Barbanza e se cadra, pois en abril vámonos desvivir un pouco máis por o concello de Ribeira e darlle as nosas grazas infinitas, como o mesmo espectro indica, somos un espectro, somos de infinitas cores. Dende o Concello que colabora coa proba fan unha chamada a participar ese día na andaina. Facemos esta andaina para apoiar a todos estes nenos, nenas, adultos que sufren ese espectro. E a verdade é que é unha andaina que dá gusto porque será para todo tipo de públicos, unha andaina con un perfil moi baixo para poder disfrutar xente que non camiña, a miúdo, xente que si camiña e poder disfrutar do noso paraxe que será todo ao longo do Paseo de Coroso. O prazo de inscripción xa está aberto, podéndose realizar a través da páxina web www.galitimin.com, nas accións formativas da propia Asociación Barbantea ou o mesmo día da proba. O custe será de 5 euros para todos os maiores de 3 anos. A organización habilitou tamén unha fila cero para quen non poida participar, pero desexe colaborar igualmente coa entidade. Pois así rematamos, pero máis información podena consultar en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Nos tamén marchamos de ponte, así que aquí estaremos de volta o vindeiro luns no tempo das novas en Canal Rías Baixas. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.